Son moitas as novidades que ofrecerá a Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira para o vindeiro curso e que xa se poden coñecer nestas xornadas de portas abertas que se están a desenvolver. A principal reside na adquisición de novos equipos de simulación que se instalarán próximamente e suporán unha importante mellora na formación curricular dos alumnos. Que instalar este simulador novo de comunicacións e logo tamén unha gran novedade vai ser un simulador integrado que vai recoller contidos e áreas como son a navegación marítima, por un lado, tamén vamos ter a parte correspondente á pesca, as cartas electrónicas e o sistema ARPA. Entón, desa maneira, podemos nun mismo simulador, con unha pantalla, antes estaba prevista para 90 grados, agora vai ter do orden de 180, con esa visión permite ver moito mellor o funcionamento dos barcos, case como se fora nunha situación real, en distintas situacións que se podan atopar. De cara tamén ao próximo curso, a dirección do centro ten solicitado á Mariña Mercante as homologacións para expedir novas certificacións, como por exemplo as dos cursos de formación básica en protección marítima, competencias en rescate ou prevención de incendios. Tamén incluirán entre a súa oferta formativa unha nova titulación académica dirixida aos redeiros. E hai outra parte que tamén queremos recuperar para unha oferta dun próximo curso, sería a avaliación das redeiras e redeiros de Galicia. Estáse levando a cabo unha evaluación das competencias profesionais na que as persoas que superen ese proceso obteñen unha titulación académica de determinadas unidades de competencia. Neste caso son as unidades de competencia de armado e montaxe de artes e aparellos e outra unidade de competencia que é referida ao mantemento desas artes e aparellos. As persoas que entre este mércores e xoves se acheguen a todo o centro poderán coñecer de primeira man non só estas novidades, senón a ampla oferta formativa desta escola que na actualidade conta con aproximadamente 140 alumnos nos ciclos de ponte e máquinas. Ademais da formación regrada, oferta todo tipo de titulacións requiridas pro sector. Este tipo de xornadas permiten ademais coñecer as necesidades das empresas da zona para adaptar o calendario e a oferta educativa.